novela A vida nova de Madame Bovary, que hai poucas semanas que saiu do prelo. É unha novela de amor, porque eu a estas alturas do partido debo confesar que só escribo novelas de amor. E esta está protagonizada por unha muller que quere ser unha, con todas as distancias, evidentemente, unha Madame Bovary deste século XXI. Unha que a felicidade ou que se abique sempre nos meus labios, que non me resigne, que saiba serme linda, amor dos meus amores, que renacer, e o único verbo perfecto é que amar é a súa declinación, o seu poema.